Ola a todos, moi boas, son Juanma de Lares e hoxe atopámonos en Vigo. Estamos concretamente na Rúa do Marqués de Valladares e vamos a coñecer unha promoción de obra nova, esta, aquí, a que está o noso carón, de vivendas á venda. E si, escoitastes ben, estamos na cidade de Vigo. O edificio ten dúas fachadas principais, xa que conta con entrada dende dúas rúas. Unha delas, Policarpo Sanz, e a outra, donde nos atopamos, na Rúa do Marqués de Valladares. Queremos vos destacar a calidade xeral da construción, vai acorde co entorno, está respaldada, refrendada por diferentes premios recibidos nas instalacións interiores de electricidade, domótica, como nas carpinterías de exterior. Todo isto o que nos leva é a unhas vivendas de alto standing, calidades inmellorables na mellor zona residencial do centro de Vigo. Xa sabedes, o mellor é que viñades aquí a ver a promoción, así que chamádenos a Lares Inmobiliaria, verias en lares.gal, porque vos esperamos aquí, en Marqués de Valladares. Venga.